A confraría de pescadores de Aguiño, xunto co concello, como xa acontecera nos últimos anos, volverá a coller as rendas da festa do Percebe. A cita gastronómica celebrarase finalmente o domingo 4 de xullo. Prodúcese un cambio de data con respecto a anos anteriores, pois sempre coincidía a finais de xullo, e débese fundamentalmente ás mareas, para aproveitar ao máximo a captura do produto necesario para a degustación, ao redor dunha tonelada. Para poder aproveitar o que é a festa en sí con un bo percebe, que é o que sempre presumimos e queremos ter, temos que buscar unhas boas fechas indicadas, con boas mareas, e ao mesmo tempo que non veña mal tempo, claro, pero ese é un falar, porque o mal tempo témolo aí é ben en calquer momento. Pero bueno, por eso mesmo, ao poñer unhas boas mareas, pois aseguramos un poquinho máis o que é a producción, é que podamos acadar o que é o de todos os anos, e andar sobre unha tonelada de percebe, máis menos, que dice moi pronto, pero son moitos quilos, é de que a xente tamén veña, teña un bo día, e disfrute do que é o noso produto e a nosa zona, claro. Dende o concello destacaron a importancia desta cita gastronómica, unha das máis senlleiras das que se celebran en Galicia. O concello, pois, simplemente ten esa axuda, non só testimonial, sino a través da axuda económica que aportamos, pero, volvo a repetir, todo o esforzo, mérito, e dar a conocer un produto que é, creo que, inigualable entre calquer outro produto que salga do mar, e que ademais dentro desa mesma especie como eu percebe, eu creo que é o máis sabroso de as nosas costas. A organización está a ultimar tamén os últimos flocos da festa, na que este ano volverán a entregarse os recoñecementos dos percebeiros de honra.